contar algunha curiosidade que investigamos acerca da nosa etapa histórica, a prehistoria. O primeiro que fixemos foi estudiar a prehistoria no tempo. E para iso realizamos esta liña do tempo que vos amosamos a continuación. O tempo histórico divídese en dúas grandes etapas, a prehistoria e a historia. A prehistoria A evaluación do home ata a aparición do ser humano actual. A continuación amosamos como foi este proceso de